E falámoslles agora da delegación en Compostela do Colexio de Arquitectos de Galicia, que está celebrando a 12ª edición das súas xornadas de arquitectura bioclimática. O ciclo abriuse co catedrático de Enxeñería Química da Universidade de Santiago, Manuel Bao, que falou dos problemas enerxéticos que xorden nas edificacións. Manuel Bao explicou as diferentes propostas para integrar a demanda enerxética nunha vivenda, mentre se reducen ao máximo as ferramentas tradicionais como gas ou electricidade. O enxeñeiro da USC fixo especial fincapé na función do deseño dunha edificación, xa que permite mellorar a eficiencia da vivenda a través da súa correcta estruturación. As xornadas continuaron na fin de semana ca intervención da arquitecta e urbanista Esther Higueras, que ofreceu un relatorio centrado nos instrumentos de planificación sostible.